Son unha cidade futurista ca alma enredada na espiral. Arcos, casas, flores de pedra que alguén sementou. Pois eu son Melania Cruz, dedícome ás artes escénicas, tamén son docente. Estou aquí, pois, hoxe, a verdade, tendo unha conversa cunha das persoas as que máis admiro, non só como profesional, senón como persoa, que é Carmen Méndez. Hola, eu son Carmen Méndez, son actriz, recentemente tamén me estrei como directora. Estou moi feliz de compartir este momento con Melania, porque non só é unha compañeira maravillosa, senón que é unha amiga desas que queres ter cerca e que ten unha capacidade de traballo que admiro profundamente. Son galego da Argentina, galego da Alemania, galego de Cuba, de Suiza, de Holanda, de Canadá. Cal foi a palabra que máis escoitache sobre ti? Cariñosa. Que bonito. Se che pediran que definiras Compostela nunha frase ou nunha palabra, cal dirías? Fervedoiro, porque pasan moitas cousas. Aquí pasaron, quizáis, a certos niveis máis cousas antes que agora, pero a día de hoxe seguen pasando moitísimas cousas aquí. Que muller che serve de inspiración no teu eido? Se tivera que dicir unha soa muller sería inxusto, porque creo que hai moitísimas, aínda que sí hai unha que resume moitas cousas, que é María Casares, porque creo que foi unha persoa moi coherente consigo mesma. Que lle dirías ás mozas que queren seguir o teu camiño? Eu diríalles que non sigan o meu camiño, diríalles que sigan o seu, que escoiten moito as persoas que teñen ao seu redor, que as queren, que se deixen levar pola súa intuición tamén, que cando se fai algo sen reflexionar demasiado, creo que acaba sendo en algún momento contraproducente. Pode ser. E cal dirías que é a frase que ti pretendes seguir no teu día a día? A que pretendo seguir, que non quere dicir que o faga, é momento a momento. Imos vendo, que é unha frase moi galega, imos vendo a ver que pasa. Estar no aquí e no agora. E como fas iso, non? Cando hai tanto ruido arredor. E iso é algo das cousas máis bonitas, supoño, que ten esta profesión.